Neste vídeo imos ver unha sesión de traballo con R. Imos abrir un ficheiro con microdatos trimestrais da EPA e imos facer algunha operación con eles. Teño as cousas colocadas, ou vou nas colocar, nun directorio de traballo, nun cartafolo. Entón, vou abrir o RStudio desde un proxecto de RStudio que creei precisamente para facer esta sesión de traballo. Funciona como un acceso directo, pero permite que cada vez que abrades o RStudio desde aí apareza a última lista de datos que usaste, desde que conserve en memoria todo o que estabas usando, e se tendes código aberto, que no meu caso non o hai, aparecería vos tamén ao abrir a pantalla. Podese producir a partir de aquí. Nesta esquina podes diseñar un novo proxecto. Se queres crear un novo directorio, un directorio existente, etc. Simplemente seguiríades as instruccións e aparecería vos un acceso directo semellante ao que eu usei para abrir. A ventaxa que ten é que agora R xa sabe cal é o directorio de traballo, xa non necesitas de informarlo. Ben, abro un script para ir colocando aí o código que necesite e teño ao meu alcance varias chuletas de código para ir usando o que necesite en cada momento. Antes de nada, o que vou facer e coller os datos de EPA do primeiro e do segundo trimestre de 2020, os seus ficheiros CSV, e movelos para o directorio de traballo. Segundo trimestre de 2020, e primeiro. Estes son os ficheiros CSV. Como se abren? Bueno, poderos ver, abrirlos con folha de cálculo, normalmente se identifican, pero abros con un editor de texto. Cada columna vai representar unha variable. Na primeira fila ten os seus nomes, cos datos de cada individuo en cada unha das filas, e separados por algún tipo de símbolo. Aquí o símbolo é un tabulador, un salto entre caracteres. O máis habitual, por menos os que máis uso, sería un punto e coma, pero esta captación do INE prefieren usar un tabulador. Esta é a información que imos necesitar para poder abrir o ficheiro. Volvo a RStudio, ahora xa me aparecen aquí os dos ficheiros de datos. Vou empezar abrindo o segundo trimestre. En principio vou prescindir do primeiro. Como xa coñezo as chuletas, sei que na primeira, na de comenzar, están as distintas formas de abrir datos. Entón, sei que é un ficheiro de tipo CSV e que está separado por tabulador. Entón, simplemente copio o comando escribo con minúsculas. Debes saber que as minúsculas e as mayúsculas que as considera como símbolos distintos. Se puxeras datos con mayúscula, teríades un obxecto diferente. Coloco aquí o nome do ficheiro que me interesa, segundo trimestre de 2020. Sei que o separador é unha T, e non temos ocasión de observarlo, pero como xa coñezo este ficheiro, sei que ademais incluen como separador decimal o punto, non a coma.
Entón, só con ese comando que creei a partir da chuleta, leo o ficheiro. Ben, o ficheiro xa se vía na memoria, posto que teño os datos dunha sesión anterior. Podo limpala. Ás veces é conveniente facelo porque para non andar arrastrando datos. Ás veces ocultamos erros porque estamos manexando datos que vimos nunha sesión anterior. O que cada sesión debe ter o seu propio desarrollo correcto. De acordo? Por lo tanto, é importante de vez en cando limpar a memoria e volver a executar todo desde o principio. Temos un obxecto datos, un data frame, que ten 127.985 observacións de 93 variables. Podemos velas se prevemos aquí e observar distintas características. Identificas todas como numéricas. Bueno, aquí hai eneas, o sea, faltan datos, todas ou case todas. Aquí directamente van a identificar como carácter, como texto. Nós despois teremos que decidir como queremos cada unha das variables e cambialas. Para non ter que andar arrastrando todo, podo decidir que quero manexar. Por exemplo, as comunidades autónomas. Sería a segunda columna. Podo ver tamén con names de datos. Podo decidir que me quero quedar ca segunda columna, por exemplo, edad, que é bastante fácil de identificar sen mirar as características destes datos. Sería 1, 2, 3, a sétima. Vou indicar o número de columnas cas que me quero quedar. Por exemplo, estas tres que se refiren, tenemos estas 4: 51, 52, 53 e 54. O sea, desde 51 hasta 54. Voy a seguir chamando datos. E ahora teño en datos unha variable máis pequena, o sea, unha colección de datos máis pequenos de só 6 variables. Mas en particular, a comunidade autónoma, que ahora é a primeira, como non ten interés numérico, vou decir que considere un factor, un tipo de variable cuantitativa. Podo verlo desta forma. Comunidade autónoma é un factor. O lógico sería darlle aquí o nome de cada unha das comunidades para que se me pode identificar, pero non entra dentro desta pequena práctica. Hai un valor de idade, de edad 5, non sei exactamente o que significa, e varias variables numéricas, das cales, en alguna delas, non teñen un dato para algúns individuos. Summary, para ver distintas características. Por exemplo, cantos datos hai de cada comunidade autónoma. Acaba de guardar.
un objeto nuevo que se llama tabua. E que teño dentro desa tabua? Pois que hai 22.991 datos da Comunidade de Andalucía, e despois como se reparten o número de individuos desta mostra entre cada unha das comunidades. Por exemplo, que máis podo facer? Facer o cálculo por comunidades autónomas de alguna variable. Pois a variable da 5 que me separe por comunidades autónomas, segundo parámetro, e que calcule a cada un deles a media. Podo facer o mesmo para a desviación típica. E vedes como vai calculando para cada unha das variables. Podo facer gráficas. Por exemplo, barplot. Barplots son diagramas de barras. Aplicanse a tabuas. Como eu xa teño guardado a tabua das comunidades autónomas dentro dun obxecto que chamei tabua, podo executarlo así. E aquí me aparece. Para variables continuas, un diagrama de caixa. Ben, como se guardan estes resultados? Como se pode facer? Para as gráficas, export, guardar como imaxe. Daselle un nome e guardase unha imaxe de tipo PNG, que se pode despois usar para outras cousas. Eso para cada unha das imaxes que teñamos. Para resultados, en principio copiando e pegando. Colleremos estes resultados, poderíamos pegar. Non é a cousa máis óptima, pero é unha forma de facelo. Outras posibilidades, podemos sacar resultados en formato PDF, en formato Word. É algo relativamente moderno neste mundillo de R. Seguimos a esta variable, a esta libreta, e prememos aí. Se o facemos por primeira vez, vai nos pedir que instalemos varios paquetes, e como xa usei máis veces non me pide nada. Vos teredes que decir que sí, porque isto depende de varios paquetes que non están instalados cando instalades o R. Entonces temos que instalar a posteriori. Se RStudio sabe cales son e xa se ocupa de instalarlos. Eu simplemente necesito darlle un nome. Probe1.r. Ben, se non cometen ningún erro, nestes casos se cometen un erro, vai parar. Se non o cometen, permíteme sacar ficheiros, sacar os resultados nun ficheiro de HTML, nun PDF ou nun ficheiro de Word. Según a necesidade que teñades, usades un ou outro. Para ir vendo como evoluciona o traballo, o máis interesante e máis cómodo, penso eu, é sacar un ficheiro HTML. Se tenes o traballo rematado e queredes usalo para copiar e pegar en informes en outro tipo de documentos, podedes facer para Word. Ou se tendes xa ben montado o tipo informe, podedes sacar para PDF, xa vos quedaba feito. En HTML, compilades, e volve a executar todas e cada unha
das cosas que lle mandastes facer, sacándovos aquí o resultado. Por suposto, se mandades en Word, tarda un pouco porque está cargando os datos do principio. Tenéis esa posibilidade de transformar un ficheiro de Word. A min abre o LibreOffice, pero se vos centro por instalado abre directamente en Word. Ben, estamos traballando con R en línea de comandos. Que ventaxa ten facelo así? Porque non é o habitual. Seguramente opinaredes que vai dar bastantes problemas, porque vos equivocaredes con frecuencia e porque tedes que saber onde son os errores, etc, etc. Non vos equivocaríades tanto, pero eu fixen aquí unha pequena serie de cálculos para o segundo trimestre de 2020. Se quero facer os mesmos cálculos para o primeiro trimestre, cambio eso e xa están feitos. Normalmente a traballar con código bastante lioso na primeira ocasión, pero cada vez que o reutilizamos estamos recuperando o tempo empleado para facer o primeiro diseño. De acordo? Ben, cada vez que executamos o ni, que é o paquete que funciona nesta libreta, garda tamén o ficheiro de código, senón gardaríamolo aquí, neste disquete. Ben, e con isto remato a sesión deste vídeo.